mira, esta nota, bueno, claro, que tires un rapaz moi novo, é que aquí non entendes a intención que nos quere transmitir o compositor. Eu mirando de rollo, xa me estaba así con unha carpeta natal. Os meus compañeiros, algún xa empezaba a tirar polo chan da risa, non? E eu así, eu lle digo a este fulano que o compositor son eu. E finalmente dixeches yo? Eu non, ao final deixei dar a clase tranquila porque, imagínate, o pobre tipo de... Mira, a intención do compositor, pois, non había tal. Estamos no que a miña muller chama a miña leonera. É un sitio onde eu realmente o sitio da casa no que me sinto máis a gusto. Estou comigo mesmo tamén, coa miña música, coas miñas pinturas. Non sei, aquí tedes o meu aparato de compoñer, menos mal que este un piano eléctrico que se lle pode regular o volume, porque senón a veciña de abaixo, que é a miña muller, me protesta, me dá un timbrazo aquí, con un timbre destos que compramos en todo a 100 inalámbricos. E, oye, cando estou aquí as 3 da mañá e escoito ese timbre, xa me boto a temblar co teléfono, pode facer menos ruido. Pero, bueno, o que tengo de ser un pouco ave nocturna, non? Ás veces, a este ave nocturna danlle as 3 ou as 4 da mañán. Moitas horas nas que Ernesto foi creando un catálogo de máis de 100 obras da música galega adaptada para a gaita. Cando con 19 anos compuxo a fantasía popular, quizáis non foi consciente de que estaba inscribindo o seu nombre na historia da música galega. Nin el, nin os que daquela época o criticaron con dureza. Desfrutou e sufriu, porque imaginade os nervios que tivo que pasar o día que se estreou a obra nun auditorio, hai 19 anos. Foi así para min o estreo foi dentro dun acto de fin de curso do conservatorio, onde tocaban todos os instrumentos, e de repente aparece unha gaiteira cun pianista, e o pianista tamén vestido de tradicional. E empecé, eu escutei risas, jajaja, pero bueno, esto tal. Pero a xente, aparte non se cortaba nada, o sea, jojo, mira esto, unha gaita cun piano. No momento en que entra o piano, escuitan o dúo que fan a gaita co piano, empezaron a calar. E ao final de todo a peza foi razonablemente ben aplaudida. En que ese momento estaba esa palabra dignificación da gaita estaba en proceso de... En proceso de, verdad? Estudiar a gaita con piano é que eso a dignifica, digo, de eso nada. A gaita se dignifica por si mesma, é un instrumento folclórico, un instrumento que ten unha idiosincrasia moi particular, é un instrumento galego, un instrumento da terra, pero non se dignifica porque toque con outros instrumentos, porque si solo se dignificara por eso sería indigna. A mí eso, facendo xogo de palabras, me indigna. Me indigna. Calquer instrumento é digno por si mesmo. Non precisa que veñan salvadores de patrias a rescatala para min dignificala. E agora en serio foi o traballo que fixeron, entre outros, Ricardo Portela, Enrique Otero, os morenos de lavadores, os enxebres de cacheiras. Eso sí que foi dignificar, porque aí traballaron en un ambiente realmente casi hostil, onde o gaitero se consideraba pouco máis que un crápula. E estos peleaxeron contra vento e marea. O traballo a min se me viu dado feito. Xa entras nun conservatorio onde hai gaita, os pioneiros foi o señor Enrique Otero, que tuvo as santas narices
É dicir, a gaita entra no conservatorio como me chamo Enrique Otero, e o conseguiu. A gaita e o piano é un dúo bastante complexo, así a primeira vista, por la sonoridade que ten a gaita. A gaita, máis ou menos, traballa en esta tesitura, non? Entón, se traballas moito por aquí o piano, pois queda algo eclipsado, non? Coa gaita. Eu aprendín a traballar máis na zona central e, sobre todo, traballando os graves, reforzando ben para que faga, precisamente, para que encha o que a gaita non acada, non? Para mí foi unha revelación coñecelo, porque digamos que foi o meu punto de inflexión na miña carreira como músico, como gaiteiro. Cheguei aquí a Vigo un pouco sin saber moi ben de que iba a cousa, a miña carreira musical, para onde iba a encauzala, e ele foi un pouco que me encamiñou hacia, creo eu, a boa dirección. Pilís foi alumno de Ernesto e o primeiro licenciado en gaita da historia, confirmando así o traballo de xente como Enrique Otero, Xaime Estévez ou o propio Ernesto Campos. Pode que no seu día houbera risas na estrea da primeira composición feita para gaita e piano. E tamén é certo que algúns quixeron botar a gaita do conservatorio, pero nada disto importou. Grazas a músicos como Ernesto, hoxe en día a gaita é un instrumento máis, integrado no conservatorio, e que pode bailar as pezas máis fermosas ata cun señor piano. Dá un pouco de traballo, a verdade, tocar con piano, pero se o pianista é tan bo como aquí o amigo, é moito máis fácil. O pianista pode decir o mesmo, tamén dá bastante traballo a tocar con gaiteiro. Pero ben, sobre todo, bueno, hai que ter, eu creo que tres factores fundamentais. Que o gaiteiro saiba como preparar o instrumento para tocar co piano, que o pianista saiba tamén como encher as carencias da gaita, e despois o máis importante que a música este ben escrita. Se esas tres cousas se cumplen, é posible facelo. A verdade é que a gaita e o piano poden chegar a acoplarse bastante ben. Eso intentamos. Sí. Estás ayudando ya agora? Ernesto é un mestre, deses que marcan os alumnos. Aquí é onde dá clase de gaita, guitarra e análise, no Conservatorio Malleusis en Vigo. E si, estades vendo ben, é unha cociña convertida en aula, de feito chamanlle a lareira. Para Ernesto é a mellor aula que existe, porque conecta directamente cos seus valores musicais, partir da tradición para experimentar coa creación, eso sí, tendo claro sempre onde están as liñas divisorias. Porque estamos facendo un tema dun cancionero tradicional, entón, se lle metemos un exceso de ornamentación, pois nos queda outro produto que é máis para a música de composición contemporánea, non sabes? Con outros profesores é moito máis recto todo. En vez de coller e dicirche, bueno, vamos practicar técnica, tal, non. Depende do día, pois diche unha cousa ou outra. Que non só nos dedicamos a gaitas tradicional e todo eso, senón que nos ensena cousas innovadoras e así. Vimos a Ernesto con crema de gaita. Oímos unha peza súa para gaita e piano nun auditorio. Agora vémolo tocando a muiñeira de Ponte Sampaio nunha guitarra. E asegurámosvos que no que queda de programa aínda vos vai sorprender máis, porque para Ernesto a música galega pode